Cidade de Ribeira regresou ao verde esta fin de semana. Os ribeirenses medironse ao Pontevedra B e gañaron o primeiro amigable nos penaltis. Os equipos da comarca están inmersos na pretemporada. Logo de anunciar renovacións baixas e fichases, regresou o traballo no campo e xa se comezan a disputar os primeiros amigables. Este sábado, o anexo da Feiteira abriu de novo as súas portas para coller un encontro do Cidade de Ribeira. O partido das festas do verán estivo protagonizado polo conxunto local e o Pontevedra B. Foi un duelo rifado e igualado, tanto foi así que os 90 minutos regulamentarios remataron co 1-1 reflectido no marcador. E o duelo decidiuse nos penaltis, en esta ocasión caeu para o Cidade de Ribeira, que debutou na pretemporada con triunfo. Miguel Ángel Pena segue a dar forma ao equipo, que este ano regresa á primeira futgal despois de consumar o seu descenso da preferente. Haberá caras novas, pero tamén continúan moitos xogadores. De feito, o club anunciou recentemente a renovación de Álvaro Calo, Eloi Fungueiriño, Anzo e Molinos. Agora o equipo técnico seguirá pulindo detalles no conxunto para sacar o máximo rendemento aos xogadores de cara a vindeira campaña. Os ribeirenses iniciaron tamén unha serie de amigables para amosar no campo os seus avances. Este xoves regresa ao fútbol a Feiteira, no duelo no que o Cidade de Ribeira se medirá o Cuntis a partir das 9 da noite. O xoves 13 de agosto tamén a Feiteira e á mesma hora reciben a visita do Taragoña. O día 14 mediránse o Oleiros ás 8 da tarde no campo branquiazul. O xoves 20 visitan o Porto do Son ás 8:30 da tarde e o 21 xogarán con Noia na Feiteira ás 8 da tarde. Rematarán a pretemporada o 27 visitando o Cordeiro e o 28 o Valiño.